Nós somos unha consecuencia de nós. Nestas máis de 300 pezas procedentes de 64 institucións culturais e coleccionistas privados, como refería a comisaria, están vivas, aí están vivas as orixes culturais do que somos, da Galicia que somos. É ben certo, como se di na promoción desta exposición, que se trata de persoeiros que dan nome ás nosas rúas, tamén dan alma á Galicia de hoxe. En medio de tempos convulsos, souberon salvagardar o carácter galego e facer o máis difícil, que este carácter trascendera no tempo. Quen repase a historia do mundo, de Europa e de España, nese tempo de entreguerras, atopará, xunto a grandes logros culturais, radicalismos que desgarran os povos. A xeración Nós, mailo todo, permanece fiel a ese galeguismo da concordia. Grazas ao Cenáculo de Ourense, representado por Alfonso Vázquez Mochardín, e a ese Cenáculo de Pontevedra, representado por Ana Acuña, e a importantísima colaboración da Deputación de Ourense. E gracias a ela damos continuidade a un ciclo de exposicións que iniciamos con Galicia, un relato no mundo.